Bos días a todos, 10º programa de Ourense Fala. Eu son Borja Rodríguez e comigo está David Pérez. Bos días, David. Bos días. Hoxe teremos un convidado moi interesante, o señor Cristian Balsa. Bos días, don Cristian. Bos días, un placer estar aquí con vos e bueno, colaborar neste programa, estáis a comezar. Que tal todo? Pois moi ben, a verdade, ben, traballando e facendo cousiñas, que é importante. O noso convidado de hoxe, Cristian Balsa, é director da Galería Art Question. E eu teño unha pregunta introductoria clarísima, Cristian. Sí. Hai espazo para o arte en Ourense? Sí, eu creo que levamos ca galería xa 10 anos, eu creo que é un proxecto xa que está consolidado. E aquí espazo sempre foi cuna de artistas, Ourense, sempre houve artistas e siguen saindo artistas. Entón creo que sí que hai un hai espazo, tanto na galería como en Ourense en xeral, hai sempre houve espazo para o arte en Ourense. Falando un pouco de, como ben dís, de Ourense, non? Traballades moito na cidade ou tamén estades fora no sentido de máis aló da cidade, da provincia? Sí, estamos, bueno, a galería nos abrímola para, como comentábamos, fai 10 anos, e a partir de aí pois tamén vimos a hora de crecer e tamén abrir noutras cidades, como foi neste caso en Madrid, que abrimos unha galería ali. A consecuencia de levar o tempo e ver como estaba funcionando, e creemos que, bueno, viaxamos por todo o mundo, en unha galería internacional, levamos xa tempo viaxando, facendo exposicións, tanto empezamos, sí que é verdade, aquí en Ourense íbamos a Portugal, que era o máis cercano, non? E despois a partir de aí, pois Francia, vas abrindo o círculo e vas indo por toda a orbe, non? E que tal é a relación co comercio local ourensán? É dicir, eu entendo que ao principio era moi intensa, non? Porque estaba de seica e tal, pero como se foi desenvolvendo ao longo destos 10 anos? É dicir, foi a máis, vichedes que o mellor fai un par de anos que se estancou ou máis ou menos como vedes? A ver, eu creo que o máis difícil deu ser no 2013-14, creo, non? Que cando foi a crisis máis potente que houve bueno, que eu recorde, vamos, que se está houve máis, non? Pero no ámbito no que eu estaba sí que foi moi complexo eses anos. Unha vez pasados eses anos, logo tamén hai que ver o traballo que fai cada un, non? E ao final, se tú fas un bo traballo e o cliente queda satisfeito, tanto hai boa sintonía, todo sae pa diante, o sea, vas traballando, pode costar un pouco máis, un pouco menos, pero a largo prazo pois vai sendo bon. Entón, pois un pouco creo que tamén o ver, si que ao principio vían unha xente como a min, xoven, a xente tamén desconfía un pouco, non? Este artista como pode levar os artistas de rapaz como pode levar a certos artistas e tal. E bueno, un pouco así, primeiro tuve a confianza, verdade, de artistas, tanto de Ourense como internacionais, e pouco a pouco pois fun vendendo obra para ir comezando, pois unha cousa así. E logo tamén ven a seriedade que comentamos, e xa a raíz de aí pois xa vas tendo clientes, pois empresas que din, home, pois este rapaz é xoven pero traballa moi ben. O boca a boca, non? Ao final é o boca a boca. Ao final vai así un pouco, sí. Contanos un pouco de a súa actividade artística, a galería, vamos. Sí, bueno, os adicades. Nos realmente o que fago é, pois, nada, promocionar o artista. Gústanos tamén os artistas xa consolidados, xa sabemos que son artistas grandes, xa non hai problema, non? E que podan compartir tamén espazo os que están empezando ou levan menos tempo, pois darlle pois a oportunidade que expoñen con artistas consolidados e tamén darlle a oportunidade que expoñen noutros espazos a nivel mundial. Porque como a mí o que me parece moi interesante no vosso traballo tamén é a captación de talento, non? Como facedes? É dicir, ponse en contacto a xente con vos ides ás exposicións ou falades ca xente, ou tamén imagino que como todo, boca a boca, de empresas, mira, eu coñezo a un rapaz ou unha rapaza que se dedica a isto, idelle botar un ollo, como facedes máis ou menos? Sí, nos, aparte hoxe en día, o que hai no tema que as redes sociales, que todo Dios se pode mandar un dossier, pois sempre o que facemos, aparte de nós, indagar e buscar o que dis tú, artistas novos, pois sí que nos mandan tamén información, non? É un pouco
recíproco, o sea, envíanche, tú tamén buscas, non hai unha liña que teña que ser así, non? Eu creo que tamén o boca a boca, pois mira, coñezo a tal que, bueno, está facendo belas artes e tal, que quería, é así tamén, vas buscando. E despois un pouco do teu instinto, non? É dicir, eu vexo a un artista, vexo a súa obra e digo, pois quero apostar por ela. Exactamente. É dicir, máis un pálpito ou... Sí, bueno, hai veces que sae así, hai veces que tamén te equivocas, non? Que ves que isto, bueno, pues está como todo no mundo, non? Pero bueno, máis ou menos cando xa vas asuntando e madurando o proxecto, xa vas máis enfocado a unha liña e vendo tamén o que o cliente necesita, non? Porque nadie che pode decir, cando me preguntan, no, pero que vendedes? Máis dun estilo, máis de outro? En realidad, cada persoa é como todo, cada cliente é un mundo, non sabes tampouco, tens que ter un pouco o abanico aberto a todas as posibilidades, non pecharse só nun estilo en concreto. E comentáchesnos que estades en Ourense e en Madrid. Sí. Eu quería saber os contrastes que atopas entre ambas cidades. Explícome, normalmente este tipo de negocios parece que se identifica máis con grandes cidades, Madrid, Milán, Barcelona, París, non sei, calquer capital europea que che veña a cabeza, pero parece máis complicado de atopar este tipo de, xa digo, de proxectos en cidades pequenas como Ourense. Que contrastes atopas? Bueno, realmente contrastes, a ver, as cidades grandes xa sabemos o que teñen, pero bueno, en realidade non hai moita diferencia no sentido en tema o que é de artistas de Madrid aquí. Realmente eu creo que isto sempre foi defendendo sempre a Ourense, por suposto, que sempre foi unha cuna de artistas. Contrastes, home, teñen máis cousas, por así decir, por ali, non? Que ver e que facer, pero aquí eu creo que en Ourense temos un potencial bastante grande. Entón, unha das cousas por que montei aquí, eu creo que somos a única galería que realmente é internacional, viaxou por todo o mundo, sempre con artistas galegos e artistas de aquí, o sea, eu creo que fixémolo porque son de aquí e quero que a miña cidade pois avance, saia adiante, claro, por eso foi unha das cousas. E despois, pois, o que decimos, ahora pois estamos abrimos en Madrid, logo pois o seguinte paso vaise dar, agora tamén fixemos unha feira de arte aquí o ano pasado, agora queremos tamén trasladala, levala a Santiago, o sea, estamos facendo varias cousas que creo que son importantes tanto para Ourense como para Galicia. Vamos, que hai máis en Ourense que bares, que perruquerías, non? Non solo eso, exactamente, sí. Sí, cando dis de viaxar ao estranxeiro, a parte de Portugal, Francia, dis que hai que leváchedes, realmente fuches ti con alguén máis, como sí. Normalmente imagínate, recibes unha invitación, por non decir, unha invitación a unha feira de arte en Oporto, vale, imagínate que é un domingo, como sería o plan de traballo, un pouco? O plan dese domingo, por así decir, bueno, sí. A min gusta máis que ir o sea, sería, poñer, a inauguración suele ser de viernes. Sí, bueno, un fin de semana. Sí, pues nada, coller, plantexar pois un planning de ruta e ir alá, claro. Sempre solemos traballar pois 2 meses, 3 meses de antelación para levar todo moi guiadiño, entón alá imos. Claro, porque a ese tipo de actos vas ti con outro compañeiro, un traballador, sí, como... Sí, os compañeros da galería, claro, tamén veño de cuna de artistas, non? Eu toda a vida, bueno, ya xa de tradición familiar, son artistas todos, meu pai, Joaquín Balsa, é co que toda a vida le vai traballando nesto, foi de aí onde empezou a idea miña de ser primeiro o seu marchante de arte, non? Entón, pois un pouco de aí, e dixen, bueno, pois vou abrir máis campo, buscar tamén, il sí que vai a todo o que podemos ir, vamos xuntos. Claro, porque sí. A que países estiveches vos? A cales feiras así que ti recordes que esteñan un pouco de... Sí, grandes, pois temos en Singapur, a Bancar Fair, temos en Irán, claro que en Miami, Nova York, claro que casi prácticamente recorrí medio mundo, non? E na que é moi amplo e quedame moito que ver, pero sí que xa levo As experiencias foron positivas, negativas, houbo de todo? Sí, sempre, eu creo que sempre é positivo.
todo, ainda que a veces che pasa algunha cousa, pero eu como tomo todo con positividade, non? Hai que ver o fondo bo, xa o poder ir a calquer sitio destes, poder conocer outras culturas, ver outra forma de vida, para min pareceme estupendo. E logo tamén chegas aquí e chegas de outra maneira, xa non sei, para min é moi... Ca maleta chea de experiencias, non? Efectivamente. Experiencias de viaxante. Exactamente, tal cual. E con respecto ao futuro do arte en Ourense, hai algún proxecto, algunha persoa se queres nomear ou algo Sí, que nos podas destacar? O futuro de aquí en Ourense, bueno, está, bueno, non se sabe, non podo predecir, non, pero sí que creo que sempre ou nunca morreu, como decimos, e sempre vai seguir adiante. Será, esperemos que sigamos tamén traballando e facendo cousas. Incluso pola provincia, fora do que é a cidade. Sí, por provincia. Nós realmente tiñamos a galería no centro de Ourense, estamos agora mesmo a 6 km do centro. Creamos un espazo diferente, onde a xente non teña que... O sea, o que queira ver xa ven xa sabe o que vai vir, non? A ver unha galería de arte. E outra cousa, ofrecerlle tamén a posibilidade, como facemos cos nenos, que é unha cousa que me parece estupenda, que pois tamén motivalos a que veñan, o que facemos na galería, aparte logo o colexo darlle unhas charlas, poños nunha mesa pois patacas na galería ou nunhas fantas e tal, e é gracioso porque dice, pero de quen é o cumpleano, sabes, claro, nas paredes, claro, normal, non? Ensinarlle todo eso, que o vexan como algo natural, ir a unha galería de arte ou ir a un museo, que non o vexan como unha cousa que ten que ser como che puñan daquela, non, e eso non o toques, vale, de acordo, pero podes interactuar co mundo artístico. Sí, neste blog, que é a última pregunta que se me ocorre a min, é cal é a relación cas institucións? Realmente notades que hai un apoio real ao artista? Porque de feito estaban falando de facer non sei se era un estatuto para o artista ou algo así. Vos notades que realmente dende a política hai un apoio hacia cara aos artistas, cara ao mundo artístico? Eu, a ver, aí digoche que as institucións non, porque eu sempre nunca me casei con ninguna institución, non quero casarme porque eu creo que o traballo ten que ser de cada un e pouco a pouco ir crecendo. Sí que é verdade que o que deberían é dar moitas máis axudas das que están dando, pero non o fan, ou non sei que fan con eso, ou para certas cousas sí, para outras non, igual que pois pasa en teatro e en moitas cousas máis, pero non sei, interesan máis outras cousas que o propio mundo artístico real, non? Sen dúbida o apoio aos talentos locais daría prácticamente para outro programa. Sí, bastante. Apoio uns máis que outros, bueno, en fin. Vale, pois con respecto ao arte é algo moi amplo, e dentro do arte tamén temos a música. O noso convidado Cristian Balsa tamén é componente do grupo Vergallazo, un grupo que toca rock and roll, sí? Punk rock, que a mí me encanta, non sei por que che pregunto. Entón, Cristian, Ourense, cidade de rock and roll, sí ou non? Sí, sempre, sí, sin dúbida, sempre foi unha cidade de rock and roll, bueno, ainda que agora está derivando, non? Pero espero que siga sendo unha cidade de rock and roll. Tes esa confianza, vendo como estamos, o que eu vexo, non? Que está cedendo moito ante outros estilos de música distintos. En outros estilos, pero bueno, creo que sí que é verdade que o verdadeiro rock and roll e o rap sempre estuveron aí. Eu sempre o recordo desde pequeno e sempre estuve a tope, en auge. Entón espero que dure o rock and roll e o rap que houve sempre. Como outros estilos, non? Dentro, eu imagino que habrá distintas fases, non? Nunha creación dun grupo, dende, bueno, ímonos xuntar para ensaiar ata, home, xa levamos uns cantos meses, por que non nos pomos a tocar? Como surdiu Vergallazo? Eu creo que eso pasalle a maioría dos grupos, non? Que empezas e, tú que? Bueno, eu a guitarra, bueno, eu collo o baixo, non me fastidies que eu son o que máis teño que recorrer, que teño que levar a batería, tal, non me empeza un pouco así. Claro, empezas como, eu creo que, se non é o 99 ou 100% dos grupos, facendo versións de grupos que coñeces, que bastan, e dai, pois dices, pois eu estaba na casa outro día tocando isto, e mira, compuxen isto. Outro, pois eu estaba facendo aí unha letra, e saíume isto e tal, e empeza un pouco por aí.
A raíz de aí, pois vas unha tras outra e pois se facemos unha, facemos dúas. Veña, chan tres, e vas aí mesturando. Claro que sí. Influencias? Musicais? Moitas. Eu son moi barriquero, moi suave, rosendo. Eu son desa escola. Da bella escola, Da bella casi, escola. non? Sí, oxe. Cada vez máis bella, non? Son bello eu, non? Sí que é verdad. Con respecto a Vergallazo, cal é a situación actual do grupo? Pois nós, fará ano e medio, decidimos parar. Bueno, agora seguimos pois montando, estamos xa creando outro proxecto, non? Segue o mesmo estilo, pero creo que era renovarse ou morrer, non? Levábamos con isto desde que tiña eu, pois debería ter 17 anos ou 16, entón eu creo que xa chegou un punto en que, como digo, outro aparcar un proxecto que estaba ben, pero que, bueno, creo que pode ter outra cousa, non? Porque que ritmo de traballo tiñades? Porque claro, ti adicaste a isto, os outros integrantes do grupo terán o seu traballo. Sí. Cantas veces, ou mellor dito, que ritmo de traballo levabades? Porque é bastante, eu xa vexo, para min, en certas cousas, cadrar axendas, non me imagino nun grupo, que eso ten que ser unha auténtica quimera. Pois mira, sonará hasta raro, pero chegamos hasta estar ensayando domingos a mañán ou sábados a mañán, cousa que disto un rockero que fai unha mañán nun local de ensayo, non? Pois tal cual, tiñas que ir porque non había outra. Porque é un pouco peor, non? O que a xente, eu penso que, o igual que falábamos con Brais, non? Que a xente pensa que as cousas fanse solas, Sí, non? sí, vai todo dado, claro. Claro, o igual que dicía, bueno, que dicía Brais, que eles non saben cal é o punto de esforzo para derivar nun periódico, non? Eu creo que a xente non sabe cal é o punto para levar un proxecto musical adiante, porque eso ten que levar horas e horas e horas. E logo o traballo de tamén tes que falar con xente, intentar ir pouquiño ir meténdote por aí adiante, porque non é só tamén o que toques, o que faz, que se non é ben, que tal, ou tamén hai que ter Eso é tempo, unha boa relación, moitísimo tempo. Moitísimo tempo, porque tamén cando me preguntan, no, que tú, claro, estás metido en todos os fregados, e que digo, home, pero tamén é curro, eu tamén o teño currado, eu tamén quería o meu carro, ou a miña furgoneta, íbame por aí adiante, e iba facendo cousas, non é, no, baste de festival, pois eu, como sempre, se me pilla, que me piden traballando, non? Ainda que este de festa, non? Sempre estás traballando. Porque ese é outro punto, o tema de relacións, contactos, tanto no mundo da arte como no mundo da música propiamente, non? Sí, sempre ten que... todo vai guiado, o sea, ten que ir todo relacionado unha cousa con outra, sempre. Vale, Con respecto, sí, David, dalle. No, era simplemente que en relación ao tema de contactos, ti que pensas máis? Que ten moito máis peso o tema do talento hoxe en día ou o tema dos contactos? Tanto para Vergallazo como para... Sí, para o resto do grupo, eu creo que o talento é o principal tamén. Ten que haber talento, se non hai talento, a ver, fora bromas, eu podo tocar a guitarra e tal, pero que non, claro, non ser que fagas como fan, bueno, non vou decir cosas ni meterme ca xente, non, pero sí que é verdade que hai cousas que ves por aí adiante que dices tú, home, que fai este tío aí, sí, gracias a X ou tal, ou porque enchufaron aí cartos ou que fora, non? Sí, eso sigo habendo, parece que pasan claro. os anos e non. Bueno, en fin, contanos que o que máis disfrutas de estar nos grupos de música, os concertos, os post-concertos, que sabemos de boa man que tamén son bastante interesantes, os contactos, coñecer outros grupos. Eu creo que o que máis se disfruta é o que faz, o sea, diariamente, logo chegar disfrutar máis o que estás facendo previamente antes dun concerto, refírome, ensayar ese nerviosismo de, ostras, vamos tocar a tal sitio e tal, que logo no concerto disfruta, o sea, é como xuntarse todo, non? Entón, unha vez que estás arriba, olvidaste, vadeste de todo, só pensas en disfrutar, e eso creo que é o mellor que pode haber, cando, o sea, pasas dun estado, estar... É unha alegría, non hai forma de explicar, hai que vivilo, non? Para podelo ver, sentir, claro. Con respecto ao futuro da música, non só dos teus proxectos en particular, senón da música en xeral, como ves a aparición de internet? É dicir, vale, agora todos podemos buscar o grupo que nos queiramos no YouTube ou no Spotify e vas ter aí a túa lista de reproducción. Non vas comprar nunca un disco.
Eso é bo para a música? É malo? Non sei como vedes vos. Unha oportunidade, unha ameaza? É que aí está a incógnita, tanto está ben como está mal. É verdade que sí que podes chegar a ser unha amenaza. En outra parte sí que te das a coñecer por aí adiante. O tema que en moitos festivais, en moitos tal, tú imagínate que a xente xa seguía moito máis por os likes que lle den por o número de visitas realmente que igual o que son o grupo, porque hai grupos que dices, como sona este grupo? E ves, 14, 20 visitas, por así decir. Sí. Non, pois xa non o chamamos para este festival porque, claro, este grupo só ten 20 visitas e o que está ao lado, porque ten igual máis colegas ou máis tal, pois... Claro, é que eso é difícil de... É que hai unha lógica perversa que... É terrible, porque o que quere dicir é que os mellores grupos son os que teñen máis likes e máis visitas. Hoxe en día seguimos o YouTube, o maior número de visitas ten as cancións, da radio, un poquinho a música estándar, non? Estánse perdendo moitísimos bons grupos de xente xove porque non se dan a coñecer ou non teñen o que ti dis, non teñen seguidores, claro. Sí, é complexo, xa te digo, é un tema que non... bastante... Creando así un mundo un pouco endogámico, porque se necesitas os contactos e un pouco de talento, e os grupos que xa están, talento téñeno, porque por eso están onde están. Se lle sumas o tema do talento, o tema de non darlle oportunidades á xente, ímonos a topar que ao mellor dentro de 20-25 anos pois seguirán sonando os mesmos que en 2020. Sí, eso é o que comentamos, non? Que é unha burbuxa que ten que dos festivais que falábamos que vai ter que reventar, sí ou sí. Porque non é... Ou salgan novos grupos, novas novidades, e danselle oportunidade a outros, ou vexo que... Porque é o que dicíamos, non? Que vai chegar un momento en que vai ser os mesmos sempre tocando o mesmo. Sí, aparte, xa só hai que coller os cartaces dos festivais, yo 99%, por non decir o 100%, casi son os mesmos grupos en cada sitio, en cada cartaz, non? Porque, por exemplo, un Viña Rock funciona eso de levar sempre os mesmos, non? Vai metendo grupos novos, pero bueno, sabemos como funciona. Habría que ver Vou desvelaros. A ver se vamos ter unha sorpresa con incorporación de Vergallá. Foi última hora a Villarrock sería increíble. Non, pero bueno, no tema dos festivais o que te iba a comentar, habría que ver canta xente mete en cada concerto cada grupo. Claro, que ese é outro tema, que os grupos tamén noveis, pois está claro que non van meter o mesmo que mete un grupo grande, por eso eu creo que deberían facer o rollo de ir alternando. Parte sería hasta bo para o festival. Porque tú imagínate que pos un grupo que están facendo moito, ou un grupo grande, logo un pequeno, outro grupo grande e lo alternando. Que hasta debería ben hasta para eles, para barra, non? Que se non queren escoitar, polo menos ponense a beber, non? Un pouco oxigenar o mundo da música, non? Un pouco para que non sempre estén os mesmos. Exacto. Bueno, para rematar o que me comentaba, non? Proxecto de futuro está pechado ou ainda está todavía en coiros, como se vai dicir? Estamos facendo co grupo o grupo novo, sí que estamos traballando e facendo xa novas cancións. Non tedes nome ou non o queres desvelar? Non se pode dicir. Non se pode desvelar. Será o segredo que nos guardaremos neste Ourense Fala. Publicidade. Perfecto. Bueno, pois hoxe contigo, Cristian, imos estrear unha nova sección pola cal pasaredes todos os convidados, que é un minuto persoal, non? Na cal imos che facer preguntas curtiñas que ti tes que responder tamén neso, con moitísimo tes unha frase, vale? Para saber un poquinho máis de ti. Despois de coñecer o teu perfil profesional, imos coñecer o teu perfil persoal. Entón, unha cidade. Ourense sempre. Unha película? A vida é bela. Unha canción. É que eso sí que é moi difícil. Unha. Non sei, parece que é un fallero. Un grupo? Barricada. Un concerto mítico. Creo que sí, podría falar, non sei, de Scorpions, podría falar de Doors, de Zeppelin, calquera deses podría entrar aí. Un ano? Un ano, pois existe, 2020. E unha persoa? Bueno, serían dúas, non? Eu sempre tiro por os pais, entón terían que ser dúas persoas, non colle unha só. Sería así.
Fantástico. Bueno, pois entón, Cristian, parece que rematamos. Que tal te atopaches? Coméntanos. Bueno, encantado de estar aquí. Cero nervios, non? Nah, bueno, sempre vas tendo, pero moi a gusto, é un placer tamén vir, bueno, pero vir para outra vez. Xa volverás, non te Exactamente. preocupes. Cando teñades o nome xa decidido, Xa vimos aquí a saco a dar... facemos unha entrevista. Exactamente. Moi ben. Pues Pois, moitas gracias. por hoxe, moitas gracias por vir, Cristian. Vamos, un placer. David, despedimos por hoxe, así que vémonos no próximo Ourense Fala. Nada máis. E nada menos. Moitísimas gracias por vernos.